Sabes cantos cartos podería forrar a túa empresa se optimizas o uso da enerxía? Ou que pasos terías que dar para crear unha comunidade enerxética? Pois na Oficina Económica de Galicia axudámosche a atopar respostas claras con asesoramento gratuito e adaptado á túa realidade. No eixo concreto da enerxía ofrecemos apoio especializado en 4 ámbitos fundamentais. Comezamos cunha diagnose enerxética na que analizamos o punto de partida da túa empresa e valoramos medidas de aforro, eficiencia ou uso de fontes renovables que realmente se adapten ao teu caso. Tamén revisamos a factura enerxética para que coñezas ben que estás contratando e poidas optimizar os custos e as condicións de suministración. Axudámosche neste caso a entender os termos, identificar erros ou mellorar o contrato. E se estás a pensar en alternativas como comunidades enerxéticas, proxectos de autoconsumo compartido ou modelos colaborativos, axudámosche a explorar novos modelos enerxéticos, sobre todo se és unha empresa de servicios enerxéticos ou unha empresa interesada en innovación. E, por suposto, orientámoste en todo relacionado coa normativa e regulación, dende os requisitos para instalar placas solares ou baterías ata os permisos para infraestructuras de recarga ou proxectos de coxeración. O noso obxectivo é que te sintas acompañado para tomar decisións informadas, realistas e beneficiosas para a túa empresa. E todo sen custe a través da Oficina Económica de Galicia. Así que solicita o teu asesoramento en oficinaeconomicagalicia.xunta.gal, porque a enerxía ben xestionada é unha oportunidade. Conta connosco.